Señores, amigos, amigas, moi boa noite, saudos desde os estudios centrais de Canarias Baixas en Ribadumia. Empezamos unha nova edición do programa Falemos e analizaremos a política municipal do Concello de Caldas de Reis desde o punto de vista do portavoz do Partido Popular, de Fernando Pérez. Con el moito que analizar sobre as últimas noticias da variante e esa petición do Concello para que, lóxicamente, aparezca a revocación no DOGA e sexa oficial de todo a anulación dese proxecto para tranquilidade dos veciños e outros temas de actualidade que repasaremos con el. Estará connosco tamén o alcalde de Porto do Son, Luís Oujo. Estuveron xa por aquí nas semanas anteriores tanto os portavoces da oposición, Partido Socialista e Bloque Nacionalista Galego, e hoxe ven a dar as súas explicacións e a respostar a todas esas propostas e indicacións ou definicións o alcalde Luís Oujo do Partido Popular. E abrimos este turno de entrevistas e de análisis falando e analizando un dos sectores máis importantes das nosas demarcacións e da nosa audiencia, que son as rías de Muros, Noia, a ría de Arousa, a ría de Pontevedra, que son donde nos cobrimos e chegamos a través das ondas, e un dos sectores máis afectados é, lóxicamente, as cofradías de pescadores con, digamos, que os danos causados polas riadas. Tiñamos fai casi un par de meses, a primeiros de febreiro, a conselleira do Mar para analizar a noticia importante do dragado do Lérez e hoxe témola aquí porque a semana pasada se aprobaban casi 23 millóns de euros de axudas para estes sectores, para os mariscadores. Marta Villaverde, moi boa noite, benvida, como estamos? Moi boa noite. Bueno, moitas grazas. A semana pasada a Xunta aprobaba, o Consello da Xunta aprobaba unha dotación de 23 millóns de euros que van a axudar ou que se van a poder destinar para paliar danos. Díganos un poquinho, para non só para o sector, sino tamén para o resto da audiencia, cales van a ser estes obxectivos e hacia onde, cales son os obxectivos finales destas axudas? Bueno, como ben comentas, boas noites, o Consello do luns pasado demos conta dese paquete de medidas extraordinarias cuantificado en 23, casi 23 millóns de euros que van enfocados a paliar eses danos que causaron as precipitacións, as fortes precipitacións de principio de ano. Aínda que os últimos meses do ano 2025 foron chuvosos, no ano en xaneiro e en febreiro deste ano, pois choveu durante 45 días seguidos, hubo momentos onde hubo unha precipitación acumulada de máis de 1000 litros por metro cuadrado e iso fixo baixar a salinidade das rías. Para que se fagan unha idea, os espectadores, pois un bivalvo necesita para vivir na auga unha salinidade de sobre 30 a 35 gramos por litro de auga. Neses días, nas rías, pois temos un observatorio, temos unha rede de monitoreo en todas as rías e os nosos sensores detectaron pois que hubo varios días consecutivos onde eses valores baixaron de 5 gramos por litro, incluso hubo momentos onde eses valores estiveron en cero, co cal, pois, iso compromete de unha forma pois totalmente incompatible coa viabilidade dos moluscos bivalvos e pois preveíamos nese seguimento que facemos deses parámetros, pois monitorizamos temperatura, salinidade, unha serie de parámetros que nos indican pois o estado das rías e pois preveíamos un impacto moi forte nos bancos marisqueiros, sobre todo na primeira quincena de febreiro, que foi onde máis acusados foron eses descensos de salinidade. Entonces, nada máis, antes xa de que acabara a chover, dende a Consellería da man do sector, en contacto permanente cos representantes das federacións, deseñamos un plan de actuación ante eventos de baixa salinidade para que nada máis acabara de chover. Sabes que cando un baixa ao mar ten que permitirche o tempo e as mareas, non? Hai que esperar esas mareas baixas. En que vai a consistir ese plan? Que actuacións vai a levar a cabo? Pois, unha vez baixamos a playa, porque antes de saber que medidas temos que realizar, temos que saber que diagnóstico facer. Non se trata a alguén se non se ten un diagnóstico, non? Para que o tratamento sea axeitado e poida ser efectivo. O sector marisqueiro, a xestión faise a través de plans de explotación. En Galicia hai aproximadamente uns 160, 170 plans de explotación. Cada cofradía pode ter un, dous ou varios plans de explotación e dentro desos plans
hai varios bancos marisqueiros. Bueno, fomos aos bancos máis importantes de cada plan e ver pois, os bancos máis productivos e das especies máis importantes, es decir, os que son máis importantes, tanto os bancos como as especies máis importantes para a propia cofradía, pois fomos a ver ese estado. Entón, o resultado deses mostreos bueno, pois, demostraron ou evidenciaron que hai pois, unhas 25 cofradías con, en maior ou menor contía, con unha afectación moderada ou severa neses bancos marisqueiros que, bueno, que son os técnicos das propias cofradías os que realizan ou nos aportan a información e son valorados xunto cos técnicos da Consellería. Valoramos as distintas medidas que poderíamos desenvolver. Unha das medidas que valoramos foron as axudas, non as ordenes de axuda. Que pasa? Que o sector marisqueiro é un sector moi particular, con unha forma de traballar moi concreta. Entón, cando valoramos o sacar ordenes de axudas, veíamos que hai moitas mariscadoras que se quedarían fora. Hai que ter uns días de actividade previos, 120 días en 2 últimos anos, bueno, hai un determinado tempo que se pode conceder esas axudas, ¿no? Exactamente, son requisitos que a mellor o sector marisqueiro non cumpre porque é un sector moi particular, con unha idiosincrasia e unha forma de funcionar pois distinto ao resto do sector marítimo pesqueiro. Co cal, as axudas, o núcleo desas medidas, porque non son axudas, son medidas para poder dar cobertura a todas as persoas mariscadoras que se queran acoller a este convenio e as propias cofradías, se basan basicamente o grosso desas medidas, 19,2 millóns de euros, son a posibilidade de que as cofradías afectadas, as cofradías que teñan que pechar algún dos seus plans, ao non ter ingresos, pois poidan acollerse a eses convenios para poder recuperar os bancos, que esa é a finalidade dos convenios. Sostener e recuperar os bancos marisqueiros, que, como sabes, non é unha cadena de montaxe, é un... Cadena de vida. Exactamente. Un sistema de vida... Un ecosistema que tarda 2 anos en recuperarse. 1 ano e medio, 2 anos, ou incluso a mellor menos, se a afectación é moderada. De todas formas, hai que facer uns traballos, hai que dedicarse a recuperar ese banco, co cal os convenios de colaboración van a permitir compensar económicamente as persoas mariscadoras que vaisen a traballar ese banco e a recuperar, que estamos seguros que van a ser todas, porque ese banco hai que traballalo para poder recuperalo e compensalo económicamente, van a poder pois tamén compensar económicamente as propias entidades. Sabes que as cofradías se nutren económicamente da primeira venda dos produtos do mar. Se o plan está cerrado, non hai primeira venda, co cal a entidade tamén sufre. Pois nestes convenios de colaboración, ao ter que facer todo ese traballo de regeneración, hai que coordinar traballos, hai que facer compra de semente, hai que hacer unha serie de labor que realiza a propia entidade, co cal o convenio tamén compensa económicamente a entidade. E despois, somos conscientes de que hai determinados accións. Pois estou falando de remocións de sustrato, estou falando de compra de semente, hai determinadas cousas que tamén hai que realizarse para a recuperación do banco que tamén poden ir contra o convenio, é dicir, que pagarse co convenio. Para que che fagas unha idea, pois cuantificamos aproximadamente que unha persona mariscadora que traballe unha xornada completa pois poida cobrar sobre 58 euros nesa xornada. E cuantificando que aproximadamente traballen 12 días, pois serían 700 euros ao mes para unha persona mariscadora. Unha cofradía que teña 100 mariscadoras e traballen as 100 na regeneración do convenio e cobren contra o convenio, pois serían 70.000 euros o que se lle daría nese mes a esa cofradía. Se ten que facer compra de semente ou ten que facer arados ou pagar outros traballos, pois imagínate que, digo por facer contar redondas, que sexan 30.000 euros, pois serían 30.000 euros. Co cal 70.000 máis 30 son 100, a cofradía levaría polos traballos de realizar todo ese traballo, pois 7.000 euros. Son cuantías, pois estou poñendo un exemplo, pois son cuantías mensuales que consideramos que son importantes e que son pois dunha cuantía significativa para apoiar un sector que ten que facer un esforzo moi grande para poder recuperar os bancos marisqueiros, que eso creo que ten que ser o compromiso tanto da administración como do sector, para poder velar porque o marisqueo sea unha actividade
permite pues, que teña unha sostenibilidade de medio e longo plazo. Claro. Aquí hai, digamos que, a situación que logo despois a ver se pode dar algún nome, polo menos, ou polo menos algún, digamos que característica que de mortandade, marisco ou de afectación, vale, ou de grado de afectación, para que máis ou menos esas 25 cofradías, donde, digamos que aquí me gustaría que tamén vostede o confirmara, non só están os datos dos biólogos que están adscritos á Consellería do Mar, sino que tamén están compartidos e contrastados cos técnicos de cada cofradía, non? Bueno, que máis ben a inversa. Son os técnicos das propias cofradías. Poñelle vostede o orden. Claro, é que son as cofradías teñen uns asistencias técnicas que están sufragados pola Consellería do Mar. A Consellería do Mar ten un apoio ordinario ás cofradías, porque ahora mismo estamos falando de medidas extraordinarias, 23 euros a maiores para este ano 2026, a maiores de todo o apoio ordinario que se presta desde a Consellería a todas as cofradías. De todo o que estaba presupuestado, orzamentado. Exactamente, a Consellería apoia as cofradías en proxectos de regeneración desde fai moitos anos. Apoia a compra de semente, apoia a compra de equipamento para as lonxas, clasificadoras, básculas, sistema de poxa, pois canchas de subasta. Todo isto estamos falando de un sector estratégico para a Consellería, son apoios que damos ao 100% do importe económico. Tamén apoiamos pois, os propios vigilantes para vigilar as playas e tamén apoiamos a eses técnicos que desde fai moitos anos realizan ese apoio para a pues, elaboración e para a execución dos plans de xestión que realizan pues, muestreos periódicos, é dicir, nosotros podemos evaluar que hai unha mortalidade porque le vamos facendo un seguimento deses bancos durante moitos anos. Son os técnicos, as asistencias técnicas das cofradías, as que realizan esas mostraxes, as que cubren os estadillos, as que realizan un rexistro desa información e xunto con os técnicos da Consellería, que son os que supervisan e pois valoran se a planificación da propia cofradía pois consigue ou non cumplir os obxectivos que eles mesmos se marcan nos seus plans. Bueno, e entonces, unha vez que se comproba que na playa da Cofradía B ten unha mortalidade do 70 ou do 80% de ameixa de berberecho, de navalla, de non sei que, non sei canto, entraría neste tipo de parámetros para poder facer un convenio coa Consellería do Mar e establecer punto por punto os traballos que fan falta para poñer en producción de novo todo isto. Entón, se hai que, digamos que, levantar o suelo, labrarlo, se hai que facer sus solados, se hai que engadir area, todo eso se vai computando e se chega a unha cantidad, non? Exactamente. E esos traballos se fan, pero logo despois hai outros traballos que serían, por exemplo, os que habitualmente fan as mariscadoras a pé ou os mariscadores, que son a limpeza de algas, a limpeza de, bueno, pois de, vamos, dos depredadores que se poden pillar, que poden ser as, como se chaman, as ouxas. As ouxas ou tal. Eso xa non se poderán pillar moito, pero as estrellas do mar ou cousas destas. Os cangreixos, sí. Os cangreixos, todo eso. Todos esos traballos, se a cofradía A pecha a súa actividade, esos traballos se van a remunerar desde a Xunta, a través dese convenio, non? Exactamente. Ahora mismo estamos nunha situación para eses bancos onde hai unha mortalidade. A mortalidade se verá ou moderada non un porcentaje igual para todas as especies, nen en todos os bancos. Todo depende do estado de partida dese banco e todo depende da especie principal e da mortalidade. Non é igual unha mortalidade, pois por poñer un exemplo, dun 50% de berberecho nun banco onde a principal especie é o berberecho que unha onde non sexa a principal e a especie principal pois non este morta. Depende, o sea, facer, digamos, unha fórmula estándar para cuantificar todos os bancos non sería correcto. Cada banco é individual e valórase por parte dos técnicos que son os que mellor o valoran e eles teñen as fórmulas para poder cuantificar en función de especies, se é principal ou non, en función de ese banco é o máis importante ou non para esa cofradía. E das necesidades que teña, non? Exactamente. Entonces, ahora mismo estamos nunha situación excepcional.
As labores ordinarias de retiradas de algas, de remoción de sustrato, pois é, como ben dís, algo que se realiza de forma totalmente pois constante, de unha forma totalmente ordinaria polas cofradías en situacións normales. Ahora mesmo estamos nunha situación excepcional donde as fortes precipitacións dos primeiros meses do ano levaron a un estado pois con afectación deses bancos, e hai que facer esas mesmas tarefas pero con unha planificación distinta e con unha intensidade distinta. Son as propias cofradías as que son as titulares desas autorizacións, elas son as titulares deses bancos, nas autorizacións marisqueiras que teñen e que as explotan desde fai moitos anos, e ademais son as que mellor coñecen cada un dos bancos. De aí a importancia de esa colaboración, de ese apoio mutuo e desa coordinación e de que nos podamos facer eses convenios e darlle ese apoio económico e que elas pois, planifiquen os traballos da man dos técnicos, evidentemente, da man dos seus técnicos en colaboración cos nosos, que aquí teño, bueno, que xa que teño oportunidade de poñer en valor todo o traballo que se están facendo polos técnicos da Consellería do Mar, que están arrimando o ombreiro e que están traballando cóbado con cóbado cos técnicos das cofradías. E todos xuntos valorarán esa planificación específica para cada un dos plans que presente cada cofradía e a partir de aí empezarase a traballar. Tamén sabemos, como bueno, non pode ser outra forma, desde que deixou de chover, as cofradías están baixando a playa, están realizando eses traballos de bueno, retirar algas, de remocións de sustrato. Bueno, pois, aínda que estamos axustando cos técnicos das cofradías eses plans específicos de recuperación, os traballos poderán ser remunerados unha vez que se firme o convenio con carácter retroactivo desde o momento en que se cerrou o plan. Eso tamén creo que é importante decilo, porque o feito de que todavía non haxa na cofradía B un convenio firmado non significa que non se vai a poder remunerar os traballos xa realizados polos mariscadores que realizaron os traballos e que a cofradía xustifique. Evidentemente, a cofradía levará un rexistro, como non pode ser outra forma, desas persoas que baixaron a traballar, e pois a esas persoas poderán repercutir contra o convenio o importe das xornadas de traballo deses días. Esta é unha situación nunca antes dada en estos límites, si ten habido, digamos que zonas afectadas e cofradías afectadas, pero nunca neste límite que eu recorde, non sei se na Consellería hai algún dato anterior, e isto requiere dous esforzos. Un ao sector, para que, lóxicamente, poida volcarse na restauración destos hábitats ou destas zonas de produción de marisqueiro, e a outra dos galegos que temos que poñer a axudar a través dos impostos esta situación. Pero aquí ten que haber as dúas colaboracións, non? Para que dentro de 2 anos ou de ano e pico o sector este nas mesmas situacións ou mellores, non? Efectivamente. Isto é un compromiso mutuo, un compromiso de todos os galegos personificado na Consellería do Mar, donde pois fai ese esforzo e replantexa e pois consigue reunir 23 millóns de euros para poder facer estes convenios de colaboración e outras medidas. É un esforzo do sector que, bueno, eu non dubido que vai estar ao mesmo nivel que nós e baixará a traballar para conseguir pois recuperar eses bancos. Aquí, bueno, no ano 2024 tamén tivemos pois tamén fortes precipitacións que tamén pois pero non nesta dimensión, non? É que o problema foi que esta vez pois estábamos recuperando os bancos que, como che digo, tardan sobre 2 anos en recuperarse moitos bancos, estaban xa con o tamaño do bivalvo xa moi próximo ao tamaño comercial. Este año iba a ser o ano bo, o ano onde íbamos a empezar a ver o resultado de todo ese traballo que se fixo polo sector e tamén polo esforzo que se fixo na administración durante estes 2 anos. E, bueno, isto, pois, en algúns bancos temos que volver a empezar a recuperalos, pero o sector marisqueiro é un sector resiliente, é un sector que xa demostrou moitas veces que é capaz de seguir adiante, e aí a administración galega, como sempre, estará pois para darlle o apoio económico e darlle o apoio técnico que necesite. Bueno, logo das limpiezas, logo da sacar o marisco morto, logo de rexenerar, digamos que o chan, o suelo, a arena, se hai que meter máis arena ou non,
A outra cuestión sería en que en moitos sitios hai que sementar. Hai semente para todo? A semente é un factor pois, limitante á hora de repoblar. Fai 2 semanas reunímonos cos productores, reunímonos cos comercializadores de semente, os proveedores de casi todas as cofradías. Estamos en contacto con eles para intentar que haxa suministro e, sobre todo, que haxa pois, unha organización e unha coordinación entre todos para que a semente chegue a donde teña que chegar. Por outra banda, nós tamén temos uns magníficos centros de investigación e tamén estamos traballando con eles para poder desenvolver pois, proxectos de preengorde desa semente para que chegue aos bancos un poquinho máis grande. Estamos tamén, pois, neste mes de abril, poremos a funcionar no marco dun proxecto de investigación unha hatchery que temos no Vicedo e tamén, pois, todo a semente que resulte tamén será distribuída. Aí faremos tamén un esforzo importante desde a Administración. Faremos tamén, resérvase a parte dos 19,2 millóns de euros dos convenios, resérvanse tamén 1,5 millóns para poder pois tamén reforzar esa repoboación das distintas especies a través de pois, outros instrumentos, como podan ser axudas ou como podan ser pois, outros instrumentos administrativos, ¿no? Que están a disposición e que bueno, iremos, ahora mismo, unha vez que firmemos os convenios, pues, tamén iremos sacando. E, bueno, iremos intentando coordinar, o importante falar co sector, como falamos sempre, e intentar coordinar para que pois, a semente chegue a donde teña que chegar e intentar pois, facer de ponte, ¿no? Que é a misión da Administración, facer de ponte entre as cofradías que necesiten esa semente e os pois, proveedores de semente para que pois, haxa esa semente no mercado. Habrá cofradías donde teñan que parar totalmente a actividade marisqueira, pero habrá outras que non, que poidan estar producindo porque hai unha playa ou unha zona que se salvou e algunhas quedarán ao 50% ou ao 30% ou algo así. Todo isto irá contemplado según os convenios que se firmen con cada unha, non? Con independencia de que necesite o 100% ou o 50%, habrá axudas para quen as necesite. Sí, como che decía, a parte dos convenios, que os convenios serán para aquelas cofradías que teñan que pechar os seus plans, é dicir, solo son para aquelas que teñan que pechar o plan, é dicir... Pero o plan de explotación pode ser... Unha cofradía pode ter varios plans, efectivamente. Claro. Unha cofradía pode ter varios plans, hai que pechar un plan pues, para regenerar e para recuperar ese plan. Hai convenio e no resto se pode traballar. Efectivamente, os outros plans están abertos, pois poderán traballar. De todas formas, se algunha cofradía ten só un plan e a afectación da choiva non foi pois tanta, significa, o sea, que o plan este aberto significa que a afectación non foi severa ni moderada e que se pode permitir a extracción. Se dentro dese plan hai algún banco que queda afectado, están as medidas ordinarias, as órdenes de axudas ordinarias, que están precisamente enfocadas á recuperación dos bancos marisqueiros improductivos e que, no marco deses convenios, tamén se pode comprar semente, se poden facer pois, traballos mecánicos e tamén se contempla o pago aos traballos das persoas mariscadoras que participen nel. Pero iso xa o facemos de forma ordinaria. Estes plans, decía vostede o outro día no Parlamento, que levarán 2 anos, hasta o 29, non? Vamos a facelo aproximadamente por 12 meses, son prorrogables, é dicir. Se podría prorrogar hasta lá se fixera falta, hasta o 29. Sí, iremos vendo, según os muestraxes de primavera e de outono, a medida que vayamos ora, unha vez que acabe a primavera, tocará o mostraxe de primavera ordinario, os menos afectados, pois miraremos como van, despois tocará o do outono e despois o da seguinte primavera. Aí pois iremos vendo o pulso de cada barco, iremos vendo a evolución e aí iremos tomando a decisión xunto coa cofradía, porque ao final o que decide abrir ou non é unha decisión da cofradía que nos supervisamos, pero a apertura ou o peche dun plan é por solicitud sempre da cofradía de pescadores, que como che digo é a titular da autorización e a administración revisa, os técnicos revisan pois a planificación que teñen e se os datos pois indican que se pode abrir, se abrirá, e se indican que debe permanecer pechado, pois se falará con eles, e, bueno, isto é un tema de consenso, pero ao final quen teñen a última palabra sempre son as cofradías. Claro, porque estas accións levan, claro, combinan as medidas ambientais, as medidas económicas e as sociais, e
unha das críticas ou das polémicas a estes plans é que esas axudas de máis ou menos 700 euros para as mascaredoras a pé que deixen de faenar e que teñan que ir a, digamos que a labores de melloras nos parques, que non chegarían e que son poucas porque perden a parte, se lle quitamos aos 700 a parte da Seguridade Social. Bueno, isto, a Seguridade Social non é da Xunta, entón é do Instituto Social da Mariña, que depende do Goberno de Madrid. Vostedes e as cofradías, ou polo menos a Federación de Cofradías de Pontevedra, solicítalle ao ISM, o Instituto Social da Mariña, que polo menos cando nas cofradías que haya peches, que se lle desconte ou que non se lle cobre esa cuota de Seguridade Social, non? Sí, efectivamente. Ahora mismo, como che decía, consideramos que aí pode haber unhas 25 cofradías afectadas. Máis ou menos as mariscadoras vinculadas ou asociadas a esas cofradías serían 2.200. A día de hoxe, unha cuota da Seguridade Social son sobre 300 euros. Claro. A Xunta pon encima da mesa para compensar e de cara á recuperación dos bancos esos 700 euros. O esforzo que tería que facer o Goberno Central, que como ves dis, pois a Seguridade Social depende do Goberno Central, non é un tema da Xunta, é moitísimo menos. É un tema que xa se fixo cando foi o COVID, xa se eximiu, se bonificou a cuota de Seguridade Social, e tamén desde a Xunta de Galicia lle solicitamos ao Goberno Central que eximira as mariscadoras en tanto non se recupere a actividade extractiva e non teñan ingresos pola súa actividade. Por na nosa parte seguiremos existindo, aunque non sei se é bo, porque a veces parece que se a Xunta pide unha cousa é o motivo para que o Goberno Central non nos la dé. Me alegro hoxe cando lín na prensa que a Federación Galega, non, que a Federación de Cofradías de Pontevedra fixera esa petición, e animo aos patróns maiores e ao resto das federacións que tamén o fagan para ver se a eles si lle fan caso, e consideramos que sería fundamental que o Goberno Central bonificara as persoas mariscadoras e non lles cobrara a cuota á Seguridade Social mentras non recuperan a actividade extractiva neses bancos que van a ter que pechar. Claro, temos moitos temas de actualidade e temos entre eles que bastantes, o sea, unhas 30 e algo de entidades do mar de aquí da Ría de Arousa están preocupadas por o sitio onde se van a depositar os áridos do dragado do Lérez. Teñen medo a contaminación e, pois piden máis estudios sobre a continuación dos áridos, etcétera, e que non se boten aí na bocanada un pouco no que les falan da bocanada a Ría de Arousa. Que pode dicir vostede isto? Logo do que dixo xa fai aquí hai un par de meses cando veu de que habería un comité de seguimento dos áridos. Sí, sobre o tema do dragado do Lérez, é un proxecto que sigue sendo fundamental para a Consellería, é o proxecto máis importante de Portos de Galicia, 12 millóns de euros, é unha obra que ahora mesmo se atopa en o estudio de impacto ambiental, foi sometida a información pública o pasado 2 de febreiro. A día de hoxe, aínda que acabou o plazo formal de presentación de alegaciones, pois estamos esperando os días, porque sabes que a veces hai alegacións que se presentan no rexistro de Porto, sino que pode estar noutro rexistro e pode tratar algún día en chegar. Estamos dando un plazo para esperar se presenta algunha, se nos chega algunha alegación máis. Por ahora hai sobre 40 alegacións que serán estudiadas polos nosos técnicos e serán valoradas, e, a nos agradecemos todas esas aportacións que nos fan as entidades que queren alegar e queren enriquecer o proxecto, porque ao final os técnicos estudiarán esas alegacións e axudarános a construir ese proxecto definitivo que sexa máis sólido con todas as garantías ambientais. Sobre o depósito dos áridos, decir que son inocuos, que o punto de verquido está validado polo CEDEX, que é o organismo científico técnico de referencia estatal, e que tamén ten en conta co visto bo do Miteco, con transición ecolóxica, e que a día de hoxe, o punto elexido ese punto B, que está a 1,8 kilómetros, casi 2 kilómetros, do punto onde se levou brequindo durante 20 anos,
é que os datos que temos é que pois, as correntes oceanográficas desplazan eses áridos que, como repito, son áridos inocuos, son áridos de categoría inocua, e que pois, as correntes oceanográficas pois, mostran que o movimento se houbera, porque os áridos os depósitos que se fixeron nese punto E8 pois non mostran ningún tipo de movimento, están pois totalmente estables, e pois o punto designado ahora mesmo polo CEDES e validado polo MITECO está 1,8 km pois máis cara ao exterior, están máis profundos, están pois a 100 metros, e consideramos que pois vai a ser un sitio seguro e que os técnicos avalan que pois non vai haber ningún tipo de risco para a ría de Arousa, nin para ningún outra... Nin para actividade pesqueira, nin nada. Non, nin para ningún, non vai a ter impacto, e os técnicos avalan que é o punto adecuado. Unha boa nova parece ser que coa xarda, non? Que a Unión Europea alivia, digamos, que os topes da flota e que en vez de o 70 quedan ao 48%. Bueno, eso din a prensa, sabemos, o último da xarda foi que gracias ás flexibilidades e gracias aos intercambios o Ministerio conseguiu 4.000 toneladas a maiores. E, bueno, ahora que esperar a ver que publican e ver que se materialice, non? Que esa rebaixa do 70% pasa solamente o 48%, que non é un bo resultado. É un resultado pois bastante malo, porque sobre todo tendo en conta que isto é o punto de partida para o ano que ven. Entón, cada ano vámonos recortando pouco a pouco, e parece que aunque os recortes sean cada vez menores, ou que consigamos rascar algo, ao final vai a ser un punto de partida de desventaxa para a negociación que toca para o ano seguinte. Que ten que facer aquí o Ministerio e a Xunta de Galicia, que son os dous competentes na Unión Europea, para que Galicia, sendo primeira potencia pesqueira da UE, teña este tipo de problemas? Bueno, ojalá fóramos competentes na Unión Europea, ojalá tiveramos esa competencia. Ahora mesmo unha das cousas, unha das reclamacións que estamos facendo desde Galicia na definición da nova política pesqueira común é que as rexións altamente dependentes da pesca, como é Galicia, que é a rexión pesqueira máis importante de Europa, teña unha silla na mesa e teña capacidade, teña voz e capacidade de negociación cando se deciden sobre todo temas tan fundamentais como son o taxe cuotas para a nosa flota pesqueira. A día de hoxe o noso interlocutor é o Goberno Central, un interlocutor que foi ás negociacións simplemente pois con un objetivo claro, que era recuperar os días de pesca do Mediterráneo, que nos alegramos moitísimo do que conseguiron, pero digamos que eses esforzos que fixeron para negociar pois, os días de pesca do Mediterráneo non o invertiron en conseguir pois, as tax e cuotas que a nosa flota, sobre todo do Atlántico e do Cantábrico, necesitan para poder ser rentables e para poder seguir traballando todo o ano. O cal, seguiremos reclamando ese posto na mesa. Bueno, non nos podemos esquecer hoxe da percebeira que faleceu esta mañán en Porto do Son, que ademais logo vai vir o alcalde, cando vostede se vaya entra o alcalde de Porto do Son, pero bueno, vostede como conselleira non podo deixarlle de mencionar esta perda para unha percebeira que ademais con tanta secuencia como foi e co patrón maior de Porto do Son, pois é un pouco dramática, non? Sí, bueno, falei pola mañán co patrón maior e co alcalde de Porto do Son, e contáronme pois como sucederon os feitos, cousa que totalmente pois unha desgracia, non? Ao final, o traballo no mar é un traballo duro, é un traballo pois moi penoso, é un traballo que, bueno, que pois a veces suceden pois accidentes, todavía está por dilucidar o que pasou, pero bueno, a verdade é que si é lamentable, é unha desgracia que sucedan pois feitos como desta mañá. Que cobra vidas, que desfai familias e que leva moito por diante. Bueno, e a outra cuestión é e aquí rematamos a vixiancia, non? Tamén estuveron esta semana en Porto do Son facendo entrega de camionetas para os actos para a loita contra o furtivismo e todo isto e potenciación do servicio de guardacostas. Todavía hai moita detención do servicio de guardacostas de moito furtivismo, non? Efectivamente, o servicio de guardacostas é fundamental, é un servicio pioneiro en toda España, é un servicio onde traballan pois máis de 154 axentes, traballan, ahora mesmo van a incorporar 23 efectivos máis, tamén traballan os veterinarios de inspección pesqueira, os veterinarios do Servicio de Inspección e Control dos Recursos,
É un servicio que realiza unha labor fundamental precisamente para esa competencia desleal que é o furtivismo, esa retirada tanto de recursos por fora dos canales comerciales legales, e que fai moito daño tanto á salubridade, porque ao final son produtos que non pasan ningún tipo de control sanitario e son produtos que penalizan os precios medios e que ao final prexudican gravemente a rentabilidade das nosas empresas pesqueiras, e que unha lacra e que, seguiremos traballando, seguiremos reforzando o noso servicio de gardacostas que fai unha labor fundamental por terra, mar e aire, e, tamén poñer en valor non solamente ese traballo contra o furtivismo, senón tamén ese traballo que fan de loita contra a contaminación. Cada vez que se afunde un barco, cada vez que hai algún escape de gasoil, son eles os que actúan, e tamén para o salvamento marítimo de vidas de personas que no que vai nos últimos anos participaron en máis de 1.800 rescates, que tamén é algo que é moi importante para nós e que nos dá un valor engadido a nosa comunidade autónoma. Señora Villaverde, xa fai un momentiño que acabamos o tempo. Pois moi ben, moitísimas gracias. Quedan moitas cousas todavía nas que me gustaría seguir falando, pero foise o noso tempo. Ten un minutiño para dicir o que vostede queira, como resumen o do que eu non lle preguntín e que vostede quería contar. Eu quería centrarme no marisqueo, sobre todo porque é un sector estratégico para a Comunidade Autónoma de Galicia, para o Goberno galego, e quero reafirmar aquí o noso compromiso co sector marisqueiro, o noso compromiso con este paquetes de medidas extraordinarias, con esa inversión de casi 23 millóns de euros que se vai a realizar neste ano 2026, e que é un compromiso que debe ser mutuo, é un compromiso onde o Goberno galego vai aportar eses convenios, van a aportar ese importe económico, e tamén sabemos que o sector tamén vamos a contar co seu compromiso, sabemos que vai a estar á altura, e que ese compromiso mutuo vai a ser o que nos leve a recuperar os bancos, e o que nos leve a que o marisqueo sea unha actividade sostible a medio e a longo plazo e siga sendo estratégico para a nosa comunidade autónoma. Que se cumpla, que será bo para todos. Esperamos. Moitísimas gracias, Marta Villaverde. Gracias a vos. Conselleira do Mar. Hasta unha vindeira ocasión, lle damos a boa noite e lle desexamos unha boa Semana Santa. Gracias. Nos vamos a publicidade, amando os patrocinadores, volvemos nun instantiño e recibimos a Luis Oujo, alcalde de Porto do Son. Non o perdan. Moito que analizar con el hasta ahora mismo.